Pois ben, eu xa teño a conta posta de Pico CTF e mirade, que é esta páxina? Como funciona? Pois ben, cada un destes cadradiños que hai aquí é un reto. Os que aparecen en gris é porque xa están resoltos, sí? No meu caso, xa fixen varios, e os que están en blanco están sen resolver, podes resolvelos. Que hai que facer para resolver un reto? Pois mirade, lle damos clic e pasan varias cousiñas. Primeiro de todo que temos o nome do reto, que soe ver con algo relacionado co reto, vale? Non é un nome aleatorio, ten algo de sentido. Logo, a puntuación, 50 puntos por este reto, a categoría na que está, que xa veremos o que é, unha pequena descripción, algún arquivo para descargar en algún caso ou algunha páxina web e o máis importante de todo, este recadro de aquí debaixo. Aquí é onde imos ter que poñer a nosa flag, a bandeira, sí? O que demostra que nós hemos conseguido hackear esta aplicación ou este reto. E no caso de Pico CTF, todas as flags teñen o mismo formato, que é Pico CTF, unhas chaves, unha mensaxe diferente para cada reto e outras chaves, sí? Entón, non sei se o vedes ben, vou facer un poquinho máis grande, e como vedes, aí está en gris o formato das flags, sí? Moi importante, tedes que buscar iso. Se non atopades iso, non conseguides resolver o reto. E imos poñer un exemplo. Mirade, imos pechar isto e vedes aquí no lateral que ten un filtro por categoría. Eso é porque no mundo do hacking hai moitísimas categorías. Unha delas, por exemplo, que é a que máis mola, no meu parecer, é explotación web. É dicir, hackear páxinas web. Mola, verdade? Pois, se lle dades, todos os retos que hai aquí son de hackear páxinas web. Como vedes, é unha categoría que a min gusta moitísimo. Por outro lado, tedes criptografía. Que é isto da criptografía? Pois moi sinxelo. É cifrar e descifrar mensaxes. Esta é unha categoría moi boa se queredes comezar a conseguir puntos, porque máis que hacking necesitades un pouquiño de sentido común. E xa, se sodes vos en mates, increíble. Por outro lado, temos unha categoría que xa é bastante complicada, que é enxeñería inversa, que basicamente o que fai os enxeneiros deste tipo de aplicacións é coller un programa que está totalmente compilado, é dicir, non tes o código dese programa, e intentar averiguar como o fixeron, onde están os fallos. Xa hai que ter un pouco máis de cuidado, pero bueno, de todas formas, non son complicados se sabes algo de programación. Se non, olvidadevos, non o fagades. Forensics, unha categoría que mola moitísimo. Se algún da vos ve Mentes Criminais, a chica que está no ordenador sempre é analista forense informática. E que fai? Pois consigue ficheiros, arquivos, diferentes tipos de información e intenta averiguar que lle pasaron ou que ocultan ou que cousas hai aí que non cuadran. E logo xa tedes habilidades xerais, se queredes aprender un pouquiño a manexar mellor os ordenadores ou conceptos básicos de ordenadores, e explotación binaria, que é hackear aplicacións, que sería algo parecido a hacking web, pero con aplicacións solamente. Entón, que vos recomendo? Que empecedes por criptografía. É moi posible que non vos aparezan tantos retos como a min. Eso é porque cada vez que resolvedes un reto, desbloqueanse máis, o cal mola moitísimo. E mirade, o primeiro de todos, o de The Numbers, vou intentar facelo con vos. Aquí pon que temos un arquivo, ¿no? The Numbers. What do they mean? Que significarán? Lle damos a descargar o arquivo, se descarga e aparece esta imaxe de aquí. Pois ben, sabemos que a partir desta imaxe temos que atopar a flag, a bandeira. E sabemos que a flag ten un formato moi específico, que é Pico CTF, chaves, unha mensaxe e chaves. Se vedes aquí,
temos uns numeriños separados por espazos que poñen 16, 9, 3, 15, pi, co, c, t, f e unhas chaves. Cadra, verdade? Entón, non vou dicir máis, este xa o fixen eu, e o resto sempre podedes buscar en Google. É moi importante que vexades o nome do reto, xa vos lo dixen, sí? Entón, buscade o nome, porque é posible que apareza algunha información. The Numbers é moi xenérico, pero quizás Caesar ou RSA xa sean máis, non? Específicos. Entón, unha vez teñades a flag resuelta, apegades aquí e lle dades a Submit. É moi importante tamén que vexades as pistas. Sí, neste caso, dinche que a flag é toda en mayúsculas, porque é un caso moi específico deste reto. E noutros retos, o que che din é algún tipo de pista. Interesante, sí? Entón, probade a facer un par de retos e no seguinte vídeo vos axudo a facer outros. Os parece? E se non os sacades, non pasa nada. Non é sinxelo ao principio, nin fácil para todo o mundo. Sí? Pero bueno, quen sabe? Quizás é o voso traballo no futuro. Quizás descubrides aquí un novo hobby.